listos. A persoa que se transformou en plátano. Fai moito tempo unha persoa comeu un plátano dourado e de súpeto convertiuse nun delicioso plátano. Despois, sen decatarse de que era un delicioso plátano, foi a peitearse e ao verse dixo: "Plátano!" Despois veu o seu fillo e non atopaba a súa nai linda. Foi ao salón e enriba da mesa había un plátano a medio comer. O fillo tiña moita fame e comeuno e, ao igual que a súa nai, convertiuse en plátano. Despois, os dous fóronse durmir. Pasaron 12 horas e ao día seguinte descubriron que todo fora unha pesadilla e todo volveu á normalidade.